Posiblemente non hai tantos datos expresamente como pode haber en outras zonas, pero eso non implica que cuantitativamente a zona da Costa da Morte non teña tanta trascendencia como poden ter as Rías Baixas. A Costa da Morte é unha das zonas de chegada principal sobre todo de embarcacións que proceden de Sudamérica e pola súa configuración xeográfica ten indudablemente máis tanta trascendencia como poden ter a zona das Rías Baixas. O problema que hai sempre cando falamos de números que é moi difícil establecer estadísticas de canto pode entrar de embarcacións con cargamentos de droga por un lado como por outro. Eso depende de moitas circunstancias, depende tanto das circunstancias climatolóxicas que pode haber, depende tanto das organizacións que teñan encargado ese transporte e influyen tamén moitas outras circunstancias como pode ser a presión policial que haxa nun sitio respecto de outro, non? Pero bueno, a Costa da Morte, como toda a costa galega, pois é unha zona de importancia para os temas de narcotráfico. Tanto Garda Civil como Policía, como xulgados de instrucción de Galicia e tamén a Audiencia Nacional están constantemente investigando este tipo de delitos, este tipo de organizacións. Son investigacións que son extremadamente complicadas, requeren moitísimo tempo, requeren moitísima intensidade, moitísimo personal e moitísimos medios para ser investigadas, entonces falar de números concretos é tremendamente complicado, non? Porque a veces estás investigando unha operación e non resulta efectiva por múltiples factores que interveñen, pero podemos estar falando que ao mellor unha media de entre 5 e 10 operacións cada ano poden estar desarrollándose constantemente en distintas zonas de Galicia. Sí. Todo evoluciona. Entonces, a importancia que pode haber no que pasaba nos anos 80 pois non ten nada que ver co que ocurre actualmente. Hai uns importantes cambios legislativos, hai un incremento da presión policial, hai uns medios xudiciais que están postos máis en eficacia para combatir todas estas actuacións. Entonces, decir, hai máis ou menos que fai 20 anos é moi difícil de establecer. Hai un repunte moi importante de actuacións de narcotráfico actualmente. Eso implica tamén que hai un importante incremento dos medios de loita contra o narcotráfico e é algo que non cesa. Sobre todo por unha razón principal, o narcotráfico supón un gran incremento de nivel adquisitivo para a xente que o fai, obviamente ilegal, pero que supón un rendimento económico moi importante, co cal sigue sendo atractivo cando as operacións salen ben, porque non se chega a elas desde un nivel policial ou judicial, non? Hai unha cuestión primordial para que se poida falar de vellos e de novos narcos, non? Que é a cuestión de idade. É dicir, a xente que nos anos 80 pois, estaba activo en plena vitalidade, que podían ser 30, 40, 50 anos, pois agora teñen 20, 30 anos máis, co cal por cuestión cronolóxica van desaparecendo. Hai sucesores, evidentemente, hai xente que nos anos 80 pois tiña algunha vitalidade nestas actividades e que de feito volve a salir en algunhas operacións. É certo que esta xente que tiña forza nos anos 80
pois pretende o mellor recuperar algo de vitalidade agora, pois encontrase que os medios cambiaron, as relacións personais cambiaron, porque en este mundo do narcotráfico a relación personal de contacto cos produtores de droga pois sigue sendo moi importante. Entonces pois hai sucesións de clans, xente nova que se vai incorporando, entonces é unha cuestión meramente de cronoloxía de idade. Pois sempre se está falando de determinados clans, non? Pero a veces o máis sorprendente é darse conta que os máis fortes son precisamente os que non saen nos medios de comunicación, os que cambiouse a mentalidade. Antes ser narcotraficante implicaba mostrarse á sociedade cos resultados do delito, non? Vehículos, mansións, viaxes, alto poder adquisitivo que se mostraba. Ahora non, ahora o narco que é fuerte precisamente non sae nos medios de comunicación, non se exhibe, non se mostra, non exhibe a súa capacidade económica. Entonces, pois permanece oculto, sabemos que existe, sabemos, ou polo menos existen referencias, hai algúns incluso que a policía, os xulgados non se chega a él porque é difícil vinculalo con operacións concretas, pero se están aí. Un clan funciona como unha empresa, sencillamente, unha clan é unha empresa. Hoxe en día o que se está detectando é que precisamente esas actuacións piramidais onde había un xefe e despois había subalternos, pois está desaparecendo, non? O que hai agora é prestadores de servicios, pois eu necesito unha persona para comprar motores, necesito outra persona para poñer ao meu nome vehículos de alquiler, necesito outra persona para poñer en contacto con alguén que a su vez ten algún tipo de transporte para facer o negocio. Entonces son prestadores de servicios que en determinados casos pois xúntanse para facer algún tipo de actividade, pero ao mellor non pertencen á organización xeral, non? Pero son empresas pequenas, son pois o típico pois persona que ten algo que ofrecer en determinado momento e que sirve para esa función. O narco perde poder cando a policía e a actividade xudicial pois consigue que desfacer a súa actividade delictual. Entonces non é que perderan poder, seguen tendo poder. O que pasa é que cada vez máis as forzas e corpos da seguridade son máis contundentes porque teñen máis medios, hai máis personal, hai máis dedicación, a legislación cambiou. De feito, un dos grandes avances que se produxo nos últimos anos foi todo relativo á inversión da carga da proba en canto ao incremento patrimonial, non? Que era o blanqueo de capitales, non? Que antes era moi complicado e que agora pois calquera presunción de un incremento irregular implica que o titular deses bens ten que acreditar que conseguiu lícitamente, non? Se non hai unha presunción de adquisición ilegal. Entón, bueno, pues esos cambios legislativos pois deron moita forza, non? Dependendo cal sexa o tipo de sustancia, pero basicamente o que son os cargamentos de cocaína poden vir de dúas formas. Poden vir directamente con un mercante, un pesqueiro desde Sudamérica e que se fai o trasvase ven nas costas africanas, ven máis arriba na zona das Azores, máis cercano ás costas galegas, ou pode vir por contenedor. Un contenedor que chega ven a portos portugueses, unha zona de Leixões é unha zona importante porque ten unha dimensión moi importante de contenedores, e despois tamén en vez de entrar directamente por Vigo, por Marín, que son zonas importantes, pois faise o trasvase pois en portos holandeses, non? E tamén, aínda que menos, cando estamos falando destas mercancías, pois pode vir por vía terrestre se os contenedores chegan ao mellor ao porto de Rotterdam, pero iso é máis pequeno. Despois, se estamos falando de hachís
Pois hai as dúas vías, unha que pode ser tamén barcos que se están detectando que veñen desde a zona de Marrocos, sobre todo con cargamentos para acá, ou senón por vía terrestre cruzando o estreito. E despois si falamos xa de outro tipo de sustancias que xa teñen a súa procedencia na zona de Centroasia, Turquía e toda esa zona, pois é todo vía terrestre. Co marco que establece a lei de enxuiciamento criminal, non? Basicamente este tipo de operacións require uso de medios técnicos, non? Desde intervencións telefónicas, a colocación de balizas, a seguimentos, os medios técnicos que se usan. Despois hai unha intervención policial moi importante con seguimentos, con controles, con fotografías, con vigilancias de reunións e despois tremendamente importante información de organismos internacionales. Hai un big data impresionante tanto en Europol, que é o elemento que coordina todas as policías europeas, como de organizacións de inteligencia americana, inglesa e francesa, a parte do que está en Europol, que facilitan unha información moi importante ás forzas e corpos de seguridade do Estado, que despois nos la transmiten os xuíces e que esa información damoslle a cobertura que establece a lei conforme a legislación española. Son investigacións moi complexas e moi longas. O problema que hai que a nosa legislación establece que só pode haber intervencións técnicas, é dicir, con teléfonos ou con balizamentos ou con controles durante un prazo máximo de 18 meses, co cal ese é o límite máximo que pode existir unha investigación deste tipo con medios técnicos. Se non hai medios técnicos, como estas investigacións manteñen o secreto, podense alargar máis no tempo. É certo que non nos gusta, por unha cuestión de axilidade procesal, aguantar unha actuación máis alá dos 18 meses, non? Por unha razón principal, porque a búsqueda do delito non debe facerse a costa de todo, e tampouco, aínda que sexa un delincuente, non se poden vulnerar os seus dereitos. Toda persona, según o noso sistema, ten dereito a coñecer que se lle está investigando desde o primeiro momento que se lle está investigando. Claro, en esta cousa se estamos restringindo este dereito porque precisamente estamos investigando algo baixo secreto sumarial, pero tampouco non podemos estender o secreto sumarial de maneira absolutamente permanente, porque eso estaría vulnerando os dereitos precisamente dos investigados. O Estado ten que ser garantista tamén cos dereitos das persoas que incluso cometen delitos. En absoluto. Eu teño contacto cos investigados no momento que pasan a disposición xudicial para calquer tipo de medida que deba adoptar ou en declaracións que veñan a prestar. Sí que hai un contacto máis constante e habitual cas representacións procesuais con abogados ou con procuradores que veñen a plantear calquer tipo de incidencia, ¿no? Pero no, nunca tuve esa sensación, porque ao final eles son plenamente conscientes de que nos estamos investigando, por lo tanto nos estamos facendo un traballo. Eles son perfectamente conscientes de que están realizando unha actividade ilícita e que hai un risco de ser descubertos, e se son descubertos, pois asumen perfectamente a consecuencia xudicial. Despois xa intentan, evidentemente, cos seus abogados, pois intentar reducir o castigo, pero é absolutamente algo que está perfectamente establecido na lei. Entonces non lles plantexa un gran quebranto a intervención xudicial, é un risco que vai na súa actividade. Que claro, a legislación é a que existe posibilidade, pero claro, é algo que xa é
alleo aos xuíces. É certo que se fala moitas veces de que hai acordos de rebaixa de penas con Fiscalía, pero hai que darse conta tamén dunha situación que este tipo de investigacións teñen unha duración moi larga, un coste moi largo, entonces sempre existe a posibilidade de reducción de penas polo alongamento das investigacións xudiciais que sempre poden ir en beneficio dos investigados. Entonces os pactos os que chegan ás fiscalías cas representacións dos investigados están amparados absolutamente no marco legal, e se despois o legislador quere modificar esos parámetros é o que ten que facer, pero ahora mismo todos esos acordos teñen pleno amparo legal. Estamos falando de que unha media por unha operación de notoria importancia, como é un cargamento de cocaína, non estamos falando do pequeno camello, non? Sino unha operación de tráfico de drogas de notoria importancia, como que me estás preguntando, pois estamos falando de 9 anos de prisión en adiante. É certo que pode haber algúns acuerdos que poden chegar a unha pena inferior, pero dentro das circunstancias do caso, pero estamos falando dunhas penas considerables. A partir de 9 anos de prisión, realmente a xente ten que ser consciente de que son moitos anos de prisión e a cárcel é moi dura. Sempre hai, pero igual que pode haber corrupción en ámbito urbanístico nos concellos ou en ámbitos contractuais en contratación, a corrupción é algo que pode existir, que existe, pero que cando se detecta pois ten as mesmas consecuencias que calquera outro tipo de delito. Tampouco non é especialmente chamativo, sangrante. Todos os elementos que se detectan dentro de corrupción de calquera tipo de delito pois teñen unha resposta policial e xudicial sin problema ningún. Hainas. A nosa legislación, a diferencia de outras legislacións europeas, pois ten fallas en este tema, non? Sobre todo no tema de confidentes ou colaboradores, que son, creo que o que ti te refires como testigo protegido, non? Aquela persona que desde dentro da organización pode dar información a autoridades. A figura do testigo protegido pois non está especialmente regulado, existe, pero ten moitos problemas. O que si non está especialmente regulado é o colaborador ou o confidente a efectos de eximirlle de responsabilidade penal ou de atenuarlle a responsabilidade penal. Entonces é algo que sí que nos falla, que é unha proposta que sí nos próximos anos debería implementarse para que na nosa legislación se incluya toda esta figura que realmente axude, non? A desarticular organizacións precisamente desde dentro, que é desde onde se pode facer algo. É algo que ten unha duración determinada para un proceso e claro, despois xa deixa de ser algo a efectos xudiciais cando acaba o proceso e que xa depende de institucións administrativas. E claro, eso non está especialmente regulado na nosa legislación. Pero a parte do testigo protegido, volvo a repetir que sería tremendamente interesante regular a figura do confidente e do colaborador, non? Esa figura desde dentro. E non a temos regulada na nosa legislación, non? A proba grande desa evolución é que en Galicia nos anos 80, que estuvo a piques de convertirse nunha Sicilia, non chegou a eso. Eso solo sucedeu porque a sociedade civil respondeu ás demandas e aos problemas. E a propia sociedade civil foi a que conseguiu os cambios legislativos que se fixeron nos anos 90, non? Entonces, a sociedade civil galega é unha sociedade civil moi forte, moi concienciada. E agora mesmo estamos vendo. Os problemas que pasan no campo de Xibraltar son paralelos
o que sucedían en Galicia nos anos 80. Estamos nos dando conta de que a sociedade civil no campo de Xibraltar aínda non está tan concienciada, está empezando, pero non tuvo ese arraigo como a sociedade civil dos anos 80. Eu creo que aí debemos ser conscientes e debemos agradecer, non, a esos elementos da sociedade civil que foron os que cambiaron a situación. Por iso é unha sociedade forte a galega para este tema. Que siga habendo delitos, sí, pero non hai a aquiescencia do delito como había nos anos 80, non ten nada que ver, absolutamente nada que ver. Ahora están perfectamente ocultos, non se mostran, iso é que hai resposta social.